Valga conmemorou o 25 aniversario da banda de música e da radio municipal cun acto multitudinario. O evento congregou no Parque Irmáns García Mosquera unhas 500 persoas, entre ointes de emisora e membros e seguidores da agrupación musical. Ela foi precisamente a encargada de abrir a programación da xornada cunha sesión vermú. Pola banda calculan os seus responsables pasaron en todo este tempo unhas 300 persoas. 300 rapaces de ben, de saber estar, de ter cultura musical, pero tamén mirar que equipo temos aquí detrás. Non pegan gritos, non berran, non fan cousas desas, simplemente son xente amable que hoxe en día uns xa se dedican a ser músicos profesionais, como temos moitos aquí detrás. E mentres a banda de música tocaba as súas primeiras pezas, Radio Valga lanzábase ás ondas. Cambiou todo tanto, recordo as cintas de casete cando as poñíamos, cando había que darlle o autorreverse para que seguiran funcionando, pasamos ao CD, agora xa estamos con outra historia totalmente distinta, é dicir, a evolución da radio en 25 anos foi tremenda, brutal. Antes pedíanche unha canción e non a tiñas, agora o que queiras. Cambiou todo e parabén. Nesta xornada festiva tamén participou o alcalde de Valga, que destacou a importancia de ambas institucións. Partimos de cero, non había experiencia de ningún tipo no noso concello e ningunha das dúas tareas e, bueno, para nós é unha alegría, unha satisfacción que se manteña ao longo destes 25 anos, que non é tan fácil, non? Ademais, en algún momento con bastantes dificultades, pero aquí estamos. Bello Maniro salienta que no concello había moito talento que permitiu darlle forma á banda municipal. No caso da radio, destaca a súa implantación entre a veciñanza, cun amplo seguimento nestes 25 anos. De feito, e malia a chegada de outras vías de comunicación, a radio segue a ser unha referencia en Valga na contorna. Eu creo que a música é a clave. É un tipo de música para unha xente pois dunha determinada idade, é unha música moi latina, hai moita música de verbena, moita música de orquestra, música de bandas, a parte de información toda que dase, unha información moi cercana. Ademais, nesta xornada conmemorativa, a banda sorprendeu o público cunha peza única, Fervenzas, inspirada nas de Parafita. Fai que o vento madeira teña un continuo discorrir de agua, mentres que o vento metal en bloque fai o choque contra as pedras, contra o muiño que temos ali de agua, contra as ramas, contra os ramallos, contra a pasarela que temos aí. Esta gran celebración inclúe tamén unha parte gastronómica e moita máis música a cargo da Orquestra Capitol, un dúo e un DJ. Tamén actividades pros máis cativos, unha sesión do Mago Noel e xogos populares.